vos contar un pouquiño o que traio aquí sobre como este proxecto de lei, esta proposta, vulnera os dereitos das mulleres, como se expón e como de algún xeito conculca algúns dos avances do movimento feminista. Bueno, vou empezar esta charla cunha pregunta que hai tempo sería inesperada, porque en principio todos temos moi claro que é unha muller, temos unha imaxe na cabeza, pero a cousa, bueno, últimamente complicouse porque existen distintas perspectivas a hora de definir unha muller. As perspectivas son, basicamente, quen define a muller polo sexo, a tradicional, a femia humana, vale? Hai quen define a muller polo xénero, e logo hai quen define a muller polo xénero, pero chamalle sexo. Entón é interesante coñecer que é unha cousa que é a outra para poder discernir. Así que imos intentar aclarar un pouquiño. A ver, imos acudir ao convenio de Estambul. Sabedes que o convenio de Estambul tiña como obxectivo previr e combater a violencia sobre a muller. Vale, así que definen o xénero como os papéis, comportamentos, actividades e atribucións socialmente construídos que unha sociedade concreta considera propios de mulleres ou de homes. Vale, e ese guión que se nos outorga nada máis sair das nosas nais, que ten vulva, toma, este é o guión que che toca. Eso é o xénero. Ese guión tamén establece un papel de subordinación da muller, mentres que ao varón lle dan un guión no que ensalzan as súas propiedades ou as súas cualidades para dominar ou para ter poder. Eso é o xénero según o convenio de Estambul. Bueno, aquí teño unha imaxe ilustrativa. Faltan algunhas imaxes estereotípicas como os tacóns, os corpos tremendamente estilizados, a disponibilidade sexual, a sumisión. Faltan moitos conceptos, pero bueno, como idea vale. Que di a Real Academia Española sobre o sexo? Di que é a condición orgánica masculina ou feminina dos animais e das plantas. Tamén o conxunto de seres pertencentes ao mesmo sexo. Os órganos sexuais, a actividade sexual. Vale. Isto que vemos aquí, aprecianse evidentemente diferencias externas, pero tamén... que contestón? Non sei que dis, pero vale. Estas son as apreciacións externas, sobre todo os caracteres sexuais secundarios, pero tamén hai diferencias internas. Somos unha especie que se reproduce por reproducción asexual anisogámica, é dicir que necesitamos dous gametos diferentes, non 40, dous gametos distintos, e iso é o que nos define como, bueno, pues como especie sexual, e ademais eso, que realmente só temos dous sabores, é dicir, ou óvulos ou espermatozoides, non hai máis variantes. Vale, que implicacións ten perdón, que se me foi a cabecilla. Quero explicarvos un pouco cal é a fotografía actual do que implica ser muller na nosa sociedade hoxe en día. Entón vou pasar unha serie de diapositivas rápidas, a ver se dades lido, un pouco de o que está pasando, o que hai. Por exemplo, aquí contan que hai un incremento do 34% de agresións sexuais no 21 con respecto ao 2020 e un 14 máis do 20 con respecto ao 19, é dicir, unha acumulación do 58% de incremento de agresións sexuais entre menores, e a maioría producidas por grupos, polas propias manadas. A UNICEF explícanos que cada ano hai 3 millóns de nenas que sufren ablación xenital. Esta é unha noticia destes días. Sabedes que Masha Amini é unha rapaza que estaba paseando por unha rúa de Irán, pero que levaba mal colocado o velo. A policía da moral levouna e matouna a golpes. Temos outro dato, esta páxina é de Amnistía Internacional, pero o dato é de Nacións Unidas. Di, aínda que as mulleres realizan o 66% do traballo no mundo, só reciben o 10% dos ingresos e poseen o 1% da propiedade. Temos outro dato que di que aproximadamente 4 millóns de mulleres e nenas son compradas e vendidas anualmente co obxectivo de forzalas á prostitución, á escravitude ou ao matrimonio.
Supoño que todas recordades esta imaxe da vergonza. Esta era, bueno, a presidenta da Comisión Europea, von der Leyen, e que nun cumio de altos dignatarios, de altos mandatarios en Turquía, pois atopouse que non tiña silla, porque para as mulleres non hai silla ali, ao parecer, aínda que sexas a presidenta da Comisión Europea. Este dato engadino eu para que saibades un pouco cal é a situación e o contexto do reparto do poder no mundo. Só 13 dos 194 estados existentes están dirixidos por unha primeira ministra, é dicir, o 6,7% do total. Este outro dato que tamén nos dá un pouco elementos para esa fotografía da que falaba. O Tribunal Supremo actualmente conta con 16 mulleres, e son os órganos máximos do Poder Judicial, é dicir, o 22%. E só unha desas mulleres ocupa a presidencia das salas do Alto Tribunal. A muller, por exemplo, na medicina, estou segura de que coñecedes moitísimas doutoras, moitísimas médicas. Bueno, de feito, cada vez hai máis e incluso empeza a ser maior a proporción que a dos homes. Pero este aquí, que só hai un 20% de mulleres nos postos de dirección na sanidade. Así que para traballar sí, para dirixir non. Bueno, gustaríame entón, en función do que vides de ver, desta especie de radiografía do que implica ser muller, hoxe na sociedade actual, non no medievo, non hai 50 anos, non hai 100 anos, hoxe, pensades que as mulleres sofren violacións, mutilación xenital, imposición do velo, escaso acceso á propiedade, explotación sexual ou infrarrepresentación nos espazos de poder, porque se senten mulleres ou porque naceron de sexo feminino. A desigualdade aparece no mesmo momento, como dicía antes, do nacemento, no que non hai identidade, non hai roles, só hai corpo, o corpo dunha muller. Pensades que se os seus roles, o seu xénero, fora masculino, desaparecería algunha destas formas de violencia? Se, por exemplo, ven unha manada a atacar, a asaltar a unha rapaza, se esa rapaza di, que soy compañero, xa non a violan. Basta con dicir que eu son un home, síntome un home, deixarían de violala porque están violando a súa identidade ou están violando o seu corpo. Eliminar a categoría legal do sexo, substituíndoa polo xénero, invisibiliza toda a problemática da muller e deixa sen ferramentas legais aos que pretendan combatela. É imprescindible identificar claramente ao suxeito a protexer e a orixe concreta da súa situación de opresión, así como tamén aos seus opresores. Imos pasar a outro tema tamén moi interesante. Bueno, dentro da propia lei nos indican no artigo 38 quen pode facer o cambio rexistral do sexo. Estou falando de sexo. Recordades aquela definición de sexo, os órganos sexuais, o corpo e tal? Bueno, pois ir ao rexistro e dicir, cámbiame o que pon aí. Bueno, pois según di o propio texto, toda persoa de nacionalidade española maior de 16 anos. Pero vale, con que condicións? En ningún caso poderá estar condicionado a previa exhibición de informe médico ou psicolóxico relativo a disconformidade co sexo mencionado na inscripción de nacemento, nin a previa modificación de apariencia ou función corporal. Vale, se non tes ningún tipo de problema coa túa inscripción, por que necesitas cambiala? Bueno, é igual. O caso é que calquera. A resposta é, quen pode facelo? Calquera. Polos motivos que sexa. Dá igual as razóns que teña para facelo. Calquera. Esta é a razón. Calquera. Vale. Que implicacións ten que calquera poida cambiar o seu sexo rexistral? Bueno, primeiro é o borrado de facto da categoría legal do sexo para ser substituída polo xénero, porque chamaránlle sexo, pero é xénero. Se o teu corpo sigue sendo o mesmo, entón vas cambiar a percepción rexistral, é unha ficción xurídica baseada no xénero, non no sexo, e non é inocuo confundir sexo e xénero.
vou vos ensinar a definición que aporta a ONU sobre a violencia sobre a muller, que é a violencia de xénero. Di, todo acto de violencia baseado na pertenza ao sexo feminino que teña ou poda ter como resultado un dano ou sufrimento físico, sexual, psicolóxico e tal, baseado no sexo. E a violencia de xénero, de feito, ten determinado tipo de requisitos para que sexa considerada tal. A vítima ten que ser unha muller sexualmente unha muller, e o vitimario ten que ser un home. Senón non falamos de violencia de xénero, efectivamente. Que pasa si esta especie de confusión sexo-xénero se inclúe nas leis concebidas para protexer a muller da violencia de xénero ou noutras leis, por exemplo, que buscan alcanzar esa igualdade, esa paridade entre home e muller? Pois vou vos poñer un exemplo. Esta é a lei 17/2020, aprobada a finais do 2020 no Parlamento catalán. Estou falando aquí, España, e diréis, pero se ainda non está aprobada a lei trans, non a estatal, pero si as autonómicas. Bueno, a única diferencia é que todavía non se pode modificar no registro así a demanda o sexo registral, pero realmente as leis trans xa están aprobadas nas comunidades autónomas. Bueno, esta lei 17/2020 ven a modificar a lei 5/2008 de violencia de xénero catalana, vale? E incorpora elementos como este. A presente lei ten a vocación de protexer os dereitos das mulleres transxénero e cisxénero e das persoas non binarias con fin de respectar a diversidade de xénero. Vale, esta lei era para combater a violencia de xénero, vale? E ademais a propia definición de violencia de xénero fala de a violencia contra unha muller por pertencer ao sexo feminino. As persoas non binarias e mulleres transxénero cumplen estes requisitos? Parece que non, non? Pero imos ao artigo número 70 da lei 5/2008, que tamén foi modificado con esta lei do 17/2020. E di, as mulleres transxénero que non teñen a mención de sexo registrada como muller na documentación oficial equipáranse aos efectos da presente lei as demais mulleres que teñan sufrido violencia machista na medida que se recoñecen como mulleres. Está todo blindado. Está igual que se aprobe a lei estatal ou non. Xa ni sequera é un requisito ter unha mención registral como muller. Una mujer trans es una mujer, así que si esa mujer le pega a otra mujer no estaríamos hablando de violencia de género, sino que estaríamos hablando pues de violencia intragénero o de violencia intrafamiliar según la relación que tengan. Vale, esta que escoitáchedes é, aquí ven a ironía, é a secretaria de Estado de Igualdade e contra a violencia de xénero. Vale, pero entón a pregunta é posible a fraude? É posible que se dean situacións de fraude tendo en conta que é totalmente arbitraria, unha porta aberta ao fraude? É dicir, eu vou ali, ponme unha de señora. Pois, a ver, este caso é de hai uns días, unha muller denuncia terse quedado sen amparo da lei de violencia machista despois de que a súa parella cambiara o seu xénero. O seu xénero, non a súa socialización, porque ademais a súa parella fai unha socialización e vida como home durante todo o día e pola noite trasvístese. Deste caso supoño que vos acordades, este foi o famoso xuízo en Canarias que despois de matar a martillazos a súa curmá, a que perseguiu, acosou durante anos a ela e a outras mulleres, durante o xuízo di que se sinte Lorena e entón pide que, claro, que non se aplique a garante de violencia de xénero porque, claro, xa non se dan as condicións, é unha muller, segundo el. Vale, estes son algúns dos efectos que tería sobre as leis de violencia de xénero. Agora imos a ver, por exemplo, que efecto tería sobre a lei de igualdade. A lei de igualdade baséase, entre outras cousas, nos datos, nas estatísticas, na foto fixa que temos da situación da muller. Vale, cheganos estes titulares ensalzadores dunha muller que conseguiu chegar ao cumio da empresa
ser un exemplo, unha inspiración para todas, porque vedes que sendo muller se pode. Claro que transicionou aos 52 anos. O millor xa tiña feito todo ese camiño para conseguir chegar aí. Así que realmente nas estatísticas está aparecerá como unha muller emprendedora. E de feito, cando a súa empresa presente a súa RSC dicindo temos tantas directivas, mira, e ademais con triple opresión, muller lesbiana e trans. Vale? O sea, claro, quen supera iso? E ademais pónsenos como exemplo de que ves como se pode? Ves como sendo muller se pode chegar? Queixades vos de vicio. Claro, que mellor para representar a muller do ano que unha muller trans? Porque creo que todas sabemos que a mellor versión dunha muller é un home que se di muller. Ou, por exemplo, a muller do ano tamén, estamos falando de mulleres do ano, non é unha categoría de persoas trans, estamos falando de mulleres, a categoría muller. Recordades esas cotas que impón as propias leis de igualdade para conseguir alcanzar mínimamente esa paridade? Están ocupando esas cotas, non as cotas dese colectivo, están ocupando esas cotas, as nosas cotas. E bueno, vamos a seguir con Lia Thomas e ver, por exemplo, o impacto que está tendo esta confusión sexo-xénero, por exemplo, en disciplinas como o deporte. A ver, vos pensades que o rendemento deportivo depende dos teus roles, de si pintas os beizos, de si colles así o té, ou pensades que depende diso, ou depende da vosa capacidade física relacionada cos vosos caracteres sexuais secundarios, vale? Con que pensades que ten que ver o rendemento físico? Bueno, pois vou vos poñer algúns exempliños. Esta é Lia Thomas, non sei se vedes na terceira foto a envergadura de Lia Thomas. A Lia, na segunda foto, vedes as mulleres que competían contra Lia Thomas. Non sei se pensades que tiñan algunha oportunidade. Bueno, Lia Thomas, cando competía, antes de decatarse de que era unha muller, competía na categoría masculina e estaba no posto 462. Agora na feminina está no 1, pero bueno, está feliz, como a vedes aí. Esta é Alana McLaughlin, ex militar do exército de Estados Unidos e agora loitadora na categoría feminina. Pobre de quen. Esta é Gabrielle Ludwig, mide 1,98 m, 99 kg, ex marine e agora xogadora universitaria de básquet. Incido no de universitaria. Sabedes que en Estados Unidos moitas estudiantes consiguen chegar á universidade con becas deportivas. É dicir que Gabrielle Ludwig está no sitio dunha becaria universitaria que non puido chegar á universidade. Hannah Mausi xoga na Liga Feminina de Rugby de Australia, non sei se vedes a diferencia de envergadura. Laurel Hubbard gañou varios títulos de élite dende que compite como muller. Durante 35 anos como home non se comeu un colín a nivel deportivo, pero agora non fai máis que arrasar con títulos de élite internacional. E aí non me queda unha máis. Sí, Rachel McKinnon, mirade o titular. La ciclista trans McKinnon pulveriza récords e a moral das súas adversarias. Vaya, que inesperado. É inesperado de todo. Bueno, que outros efectos pode ter esta confusión de sexo e xénero? Pois, por exemplo, que pasaría cos cárceres? Vamos a ver, esta persoa encantadora, acusado de 2 violacións e varios delitos sexuais con violencia, durante o xuizo foi nese momento que tivo a epifanía. Booth alegou sentirse muller coa intención de ser trasladado a un cárcere feminino. O delincuente, que xa tiña estado había ano e medio en prisión por un delito de pedofilia, foi internado no módulo de mulleres a pesar de non terse sometido a un cambio de sexo. E que fixo ao chegar? Pois o que mellor sabe facer, violar a 4 mulleres. Pero que di a nosa secretaria xeral de Igualdade e contra a violencia de xénero? Supoño que estará aborrecida con estas cousas. Si asumimos que un hombre trans es un hombre y una mujer trans es una mujer, como es evidente que asumimos, por lo tanto tendrán que ir a los módulos que les correspondan en las cárceles de hombres y de mujeres. Vaya, pois lo. Claro, é moi importante, ademais, a mención do sexo nas estatísticas, porque os resultados, as conclusións que se obteñen delas están condicionadas polo contido.
Entón, que pasa, por exemplo, coas comisións de delitos? Pois que probablemente dentro de pouco a metade das mulleres que estean en prisión por violencia de xénero, o sea, a metade dos presos que estean en prisión por violencia de xénero sexan mulleres que durante o xuicio tiveron esa epifanía. Que pasa coa paridade? Realmente as mulleres xa como sociedade superamos todas esas trabas que se poñen as mulleres para chegar ao cumio? Ou é que realmente chegan ao cumio e decátanse de golpe que son mulleres? Claro, eso é importante sabelo. E que pasa coa medicina? Todos os estudos de medicina que se fan, que pasa se é totalmente arbitrario? É dicir, os corpos son diferentes, o sistema hormonal é distinto, a sintomatoloxía é distinta. Que pasa se se pervirte desa xeito un estudo, por exemplo, agora vou poñer outra máis. As mulleres somos peor diagnosticadas que os homes en alo menos 700 patoloxías. Este é un déficit que xa existe, e que existe porque hai un déficit de investigación da saúde feminina, vale? Porque é máis barato estudar a saúde masculina. E por qué? Porque o seu sistema hormonal é menos complexo, así que sai máis barato e máis rápido. A consecuencia, pois que hai 700 patoloxías mal diagnosticadas e ademais ponse aquí que está demostrado o sesgo diagnóstico que supón para as mulleres utilizar o patrón de síntomas masculino que pode conducir a falsos negativos, en moitos casos a unha detección tardía e en algúns casos con resultado de morte. É dicir que esta é a situación actual, pero ahora imaginade se agora mesmo xa por preguiza económica non se fan suficientes estudios, imagina cando o sexo sexa unha cousa, bueno, subxectiva. De que maneira vai afectar as mulleres? Vale. Non sei se vos descatáchedes, pero a desigualdade da muller está deixando de ser importante. Xa non é trending. Agora só importa a diversidade, que tampouco está mal. O problema é que, cando falan de diversidade, case sempre están falando de diversidade baseada no xénero, non da outra diversidade, que hai moita máis diversidade. Vamos mostrar un exemplo. Os festivais de cine deixan atrás o xénero. Os premios en distinción de sexo avivan a polémica da inclusión. Estamos falando da Berlinale, de San Sebastián e agora tamén do Semi. E por que eliminan a categoría muller? É que xa alcanzamos a paridade. E que xa hai un montón de mulleres triunfando no cine con papeles de mulleres fortes. E eso non, é a favor da diversidade. É para que esas outras persoas se sintan integradas. Entón, borramos o xénero, borramos o sexo, porque, total, somos unhas privilexiadas, agora o veremos. En realidade non o sabedes, pero somos unhas privilexiadas. Outra consecuencia da confusión entre sexo e xénero é que pasa coas persoas que queran facer un uso fraudulento desta posibilidade de registrarse como home ou muller. E xa non só falo dos depredadores sexuais e dos pedófilos. Pois pasan cousas como esta: listas electorais ateigadas de homes, pero a metade deles sentiuse muller nun momento dado, hasta despois das eleccións, claro. Isto é o que pasa, esas son as nosas cotas. Recordades? As nosas cotas destinadas ás mulleres. Pero claro, si no registro estas persoas regístranse como mulleres, son mulleres, teñen acceso legal ás cotas de mulleres. E xa non falamos só dos espazos de protección, como poden ser albergues, como poden ser os vestiarios. Esta é outra das consecuencias. Hai outro punto que tamén me parece alarmante e que ven directamente relacionado co contido da lei. É a substitución da coeducación pola promoción da diversidade. Non é nada inocuo. Di o artigo 24 que as administracións públicas promoverán a aplicación de programas de formación dirixidos ao alumnado e ás súas familias e ao personal dos centros educativos co obxectivo de divulgar as distintas realidades sexoafectivas e familiares, con especial atención á realidade das persoas trans e intersexuales, e que se fomentará que estes programas se realicen en colaboración coas organizacións representativas dos intereses, non dos dereitos, das persoas LGTBI. Claro, que implicacións ten isto? Pois que a educación baseábase precisamente en desmontar a teoría de xénero, en que explicarlle aos rapaces que non hai cousas de mulleres e cousas de homes. Hai cousas, todas
todos podemos ter os mesmos obxectivos, e que se lle está dicindo nestas charlas de promoción da diversidade? Pois que se un rapaz fai cousas de nenas é unha nena, e se unha rapaza fai cousas de nenos é un neno. Claro, isto non é inocuo, isto ten unhas consecuencias. Que tipo de formación, que tipo de pensamento teñen os nosos rapaces que están sendo formados así? Un de cada 5 xoves varóns en España cree que non existe a violencia machista, o doble que hai 4 anos. É dicir, está desaparecendo esa formación en igualdade, esa coeducación dos centros educativos, e está sendo substituída por esa idea de diversidade de xénero. Outra consecuencia, aumenta o 28,6% da violencia machista en menores de 18 anos. Non é inocuo. Todo o que se faga, os pequenos cambios que se podan facer nos programas formativos teñen un impacto inmediato na seguinte xeración, e isto é o que está vindo. Xa me falta pouquiño. De verdade, pido vos caridade, porque sí que é certo que vaiseme a cabeza. O segundo punto ten que ver coa neolinguaxe. Mirade, isto é o que opinaban Aristóteles, pero Aristóteles, a sociedade na que vivía Aristóteles, definen a muller como un home incompleto. É dicir, que a muller, o feminismo durante anos o que buscou é precisamente a visibilización da muller, da súa singularidade, do que a define. Ata entón a muller era esa parte incompleta da sociedade, é dicir, esa parte que non chega a ser home. Isto era. Entón é moi importante ter unha palabra propia, unha definición, unha identidade propia. A nosa identidade, a nosa palabra é muller. Que pasa agora co transxenerismo e a teoría queer? Pois que pasamos a ser mulleres cisxénero, xa non mulleres cisxénero, temos que compartir a etiqueta. E que é unha muller cisxénero? Isto saquei no da web da Universidade de Newcastle. Di, cisxénero é unha persona é unha identidade de xénero e enténdese como oposto a transxénero. Vale, pasamos de ser un home incompleto a ser o oposto de transxénero. Non é inocuo, a linguaxe nunca é inocua. És unha persoa cisxénero se te identificas co xénero que che foi asignado a nacer. Aquel guión, é dicir, se eu non me sinto un home, é que estou aceptando aquel guión que me deron cando nacín e dixo, ten vulva, toma, este é o guión que che toca. Entón, as opcións son, ou digo que son un home ou acepto o guión que me deron ao nacer, non? Ser unha persoa cisxénero conleva un privilexio social asociado, incluso para as persoas que teñen outras desvantaxes sociais. Esta é a razón pola que están desaparecendo as categorías femininas, porque somos unhas privilexiadas, non nos sabíades? Esta é a situación, somos unhas privilexiadas. Isto é o que di a linguaxe, e de feito o termo é cisprivilexio. Somos mulleres non cisxénero, senón cisprivilexiadas. Vale, e vou poñer a última diapo deste bloque, xa casi estou acabando, porque Marcela Lagarde seguro que o pode dicir moito mellor que eu 1000 veces. Di, conceptos como corpos xestantes, persoas embarazadas, corpos menstruantes, entre outros, usados para referirse ás mulleres, son un intento de invisibilizalas e deshumanizalas. Se hai un cambio do noso nome, proveirá de nós mesmas, de ninguén máis. Bueno, e agora sí, xa para acabar, o último punto. Quero falarvos da situación de acoso e cancelación das feministas por falar nin sequera a metade do que levamos dito aquí xa, Hoxe estamos celebrando un debate sobre unha lei futurible que, unha vez aprobada, penalizará o debate baixo o epíteto de delito de odio. Ninguén, como dixe antes, fala do clube da loita, así que, mentres non se aproba a lei, imos aproveitar para facelo. As feministas queremos debate, queremos expoñer á luz pública as consecuencias deste tipo de leis, pero ese debate ou o simple cuestionamento están sendo amordazados baixo a excusa da permanente ofensa. Cal é o clima social no que vivimos? Cal é o clima do debate? Este é o clima social que temos agora mesmo nas redes sociais, que é o único espazo de debate habilitado agora mesmo. Nin os medios de comunicación, nin como bichedes o propio Parlamento, non hai outro espacio de debate, as redes sociais. E estas son as respostas as nosas posturas argumentadas, porque nos damos datos, argumentos, todo isto son argumentos e datos. E estas son as respostas. A las TERF y los nazis, un tiro en la nuca y punto. TERF a muerta, abono para mi huerta.
Buen día para matar a una TERF. ¿Sabéis qué sería lo más duro el día que Lidia Falcón muera? Mi erección. Menos matar vacas y más matar TERFs. Yo me animo a matar un par de TERFs, solo necesito que me las acerquen. Imagínatelo, TERF sangrando por todos los orificios de su cuerpo y encima dando trabajo a veterinarios. Isto é un pouco, entrada nas redes sociais, seguro que xa estades cheas de ver todo isto. Isto é o que atopas cada día. Fas unha pescuda, pois kill the TERF, por exemplo, e aparecenche... Isto é barbaridades máis grosas. Mulleres, por exemplo, como J.K. Rowling, que se atreveron a dicir cousas tan grosas como comentar un artigo onde poñían creando un mundo post-COVID máis igual, máis igualitario para as persoas que menstrúan. E ela comentou, persoas que menstrúan. Eu estou segura de que había unha palabra para esas persoas. Alguén me pode axudar? Como era? Gumben, Gimpun, Gudmut? Como era? Women. Vale. Isto valeulle, isto e algún tuit máis, pero bueno, na liña, valeulle que agora mesmo ten unha cancelación, non só está recibindo amenazas de morte constantemente na súa casa, senón que está sendo cancelada incluso nos actos de presentación das películas dos seus libros, é dicir, está sendo atacada e borrada. Maya Forstates foi despedida do seu traballo, e por qué? Porque dixo que o sexo biolóxico non se pode cambiar. Juana Gallego Ayala, profesora da Universidade de Barcelona, foi cancelada dentro do máster de xénero dentro da comunicación que ela mesma a creou, xa non pode dar o máster porque polas súas posicións públicas contra a lei trans. Amparo Mañés Barbé, antiga xefa de Igualdade da Universidade de Valencia, foi cesada no seu posto tras dicir que a muller é a femia humana. E chegamos a Teo. A nosa gustaríamos dicir... Bueno, íamos pedir o aplauso, pero logo, despois de explicar que o que pasou en Teo para que non nos saibades. Unha das nosas compañeiras, durante un acto feminista, leu un manifesto feminista con motivo do 8M, é dicir, o acto non era un acto con outro obxectivo máis que a celebración do 8M. Na lectura do seu manifesto atreveuse a decir que nacemos homes ou mulleres. Bueno, houbo unha avalancha desde o público, unha cancelación, unha vandalización do acto ao grito de transfobia, por atreverse a dicir o mesmo que dice a ciencia e a Constitución española. Si, xa sei que estou tardando moito. Por dicir o mesmo que di a Constitución española. Pero non só se limitou a unha vandalización do acto no que subiron con bandeiras trans ao escenario e demais, que ao final eran rapaces, pero se os alimentados polos adultos que había no público, senón que ao día seguinte a propia institución, o Concello, publicou un comunicado de condena contra a vandalización do acto. Non, contra esas palabras que supoñen unha intolerancia inadmisible. E aínda máis grave, uns días despois de facer este comunicado, despois de disparar, entón foi requirido o documento que leu para iniciar un expediente de información, é dicir, non sabían o que se dixo ali, porque ningún deles estaba presente, e a investigación, a información, iniciouse días despois, primeiro a condena, logo a investigación. E este é o clima que hai. Entón, agora sí, non, desculpas, non. E agora sí, vou vos pedir se me acompañades nun aplauso a Rosa por non dar un paso atrás e por non pedir a mí un paso. Retírame, que xa tardei moitísimo, e doulle paso a Karina. Perdoa, Karina.